Benvidas a un novo programa de Guezeta Música TV. Hoxe, dende o norte, temos un día solleiro para disfrutar de toda a música do país. Dentro sumario. Falou Leti e falou ben. Emocionámonos na xira despedida de Son da Rúa. Vivimos a fin do mundo cos Familia Caamaño. E traemos o novo dos Scarribals. Comezamos! O pasado ano, a banda Son da Rúa anunciaban a súa xira de despedida. O noso compañeiro Daniel achegouse ata a Sala Rebullón para asistir a un deses concertos da súa xira. Quedades con eles. Son da rúa, son da rúa. Son da rúa, ya, ya. Como é Rebullón. Yes. O malo xa pasou, a vida continúa. Imos a subir e subiremos hacia a lúa. Dime quen chegou, chegou Son da rúa. Sempre liberando mentes pra que fiquen núas. Filla deste flow, esquece problemas. Esta noite imos flotar rimando cada tema. Xa se organizou, a festa vai crema. Que non decaia, decaia, decaia. A cousa xa está quente. Chegamos cedo polo garito de sempre. Hai che bo ambiente. Ponme café, pero que leva aguardente. Xo, mete o dente, Son da rúa está presente. Deixa que cante, libere a mente. Bailable, rollito residente, un hardcore, marcial e narcopresidente. O DJ pincha temazos, están prohibidos os superventas. Imos a afogar despacito a cadena dial en los 40. A miña peñita que del lume. Na radio fórmulas de merda. Industria crea e consume. Mais non falamos nesa xerga. Hola, que tal? Estamos aquí co Alex, co Hugo e máis co Iván, Son da Rúa, que van estar hoxe na Sala Rebullón aquí en Tameiga, Mos, dentro da xira despedida desta banda que leva, pois, tampouco moito, leva 6, 7 anos, no? Pois, polos escenarios do país. E a pregunta, claro, primeiro obligada, vamos ir ao Alex, que é o das difíciles. Por que parades? Por que Son da Rúa decide parar? É definitivo? É un ata logo solo? Como é? A ver, se é definitivo, poño un pouco o exemplo de como cando deixas cunha rapaza ou así, e ti deixar, deixalo, despois si o día de mañán pois volvedes, nunca digas nunca, eso non se saberá, nunca se saberá, pero en teoría é un parón definitivo. Despois, como nós nos levamos ben e todo, pois, nunca se sabe, pero nós non paramos ca intención de volver en un tempo, así. Despois, por que o deixamos? Pois son moitos factores, nos pillou a pandemia xusto sacando o disco, non podemos presentalo ben. Despois empezamos, os tres estábamos estudando, ahora estamos os tres traballando, xornada completa, tal, pois é un pouco máis complicado. Despois empecé a frustrarme un pouco á hora de escribir, me costaba escribir, como que non sei, non, empezaron a non sair as cousas e tal. E antes de parar, en plan, estando a malas entre nós e sin iso sacar temas por sacar e tal, decidimos sacar estando ben aínda. E non sei, tomarnos un tempo ou non sei, a ver que pasa. Bueno, entón a ver si solo é un ata logo, non? Hai concertos no Rebullón, houbo concertos noutras salas, inda queda Boiro, inda queda a Candeloria, e acábase na Capitol en abril, non? Como, bueno, que tal, para empezar, que tal vos está sendo esta xira de despedida? Como vos está, bueno, a xente tratando, está habendo resposta, xente nos concertos? Sí, no, pois a verdade que moi contentos. De momento todo o que temos feito por aquí por Galiza, moi guai, en salas así máis pequeniñas, outras máis grandes como hoxe, pero sempre moi boa aceptación da peña, moito feedback coa xente. E sí, bueno, quedan aí datas que aínda quedan máis por sacar. Imos estar na Coruña aínda tamén a finais de febreiro, imos estar en Boiro, imos estar en Ourense, que vai sair ahora en breve esa data, e imos ir a Bilbao tamén, que está por sacar iso. Temos a Candeloria, o sea, aínda quedan datas ademais da última para poder vernos. Ui, perdón. Para poder vernos, así que a nada, a xente que non poida ir ao último, que xa non quedan entradas, pois aínda vai ter opcións aí para poder vernos. Pero de momento moi ben, a verdad, contentos. Pero seguiremos berrándolles, que nesta está quen a fala. Música sempre rebelde na terra que xa non se cala. Levando a boca un pouco por toda Galiza, erguendo o puño sempre contra a clase activa. Cando cantamos a xente xa moviliza, erguendo o puño sempre rebelde está activa. Lume. Iván, nese último concerto alí en Compostela vai haber algo, hai algo especial que se poida contar xa? Como vai ser diferente o resto do concertos ou vai ser igual? Por menos contádenos iso, non? Vai haber algo máis, si non? Sí, a ver, exactamente igual non vai ser, un concerto moi especial e algunha sorpresiña teremos preparada para entón, algún compañeiro que virase pois a actuar con nós. Pero de momento, pois aínda non o temos completamente cerrado todo o que imos facer, así que <laughs> queda aí un pouco no aire. Nada, <laughs> nada Sí, haberá colaboracións e haberá cousas especiais, haberá temas que ao mellor non facemos normalmente, haberá, bueno, cousiñas que iremos facendo e iso, aínda as temos que pechar porque somos así de facer as cousas un pouco a última hora, entón cando teñamos todo claro iremos ao mellor anunciando algunhas pílulas do que vai ser o último bolo. Para rematar, bueno, e por deixar un pouco a mellor esa fiestra aberta, non? A ver se hai unha volta, unha pregunta, non? Cando alguén ten unha banda, non? Esta vai pa Alex tamén, que sempre che queda pois, o mellor unha espiña cravada hai algo que non fixeche, que vos parece? Bueno, un pouco para todos, non? Empezando por Alex, que che gustaría ter feito con Son da Rúa, non? Ou ter tocado en algún sitio, ter chegado, non sei, a facer unha colabo, non sei, algo que dis, merda, isto non nos deu ou non puidemos ou... A ver, haber saído máis fora do país, haber ido a Cataluña, máis a Madrid, Euskadi, un pouco. Que iso, xusto cando estábamos para lanzarnos, en plan que xa tiñamos algunha fecha así media palabrada, ese ano que íamos a tope, sacando disco e tal, 2020, pois <laughs> non foi un bo ano. E despois, bueno, pois arrancar, xa arrancamos un pouco máis a rastras e tal, e xa foi máis difícil e iso. Igual haber rodado un pouco máis por fora, cando non traballábamos tamén, que era moito máis fácil e tal. Iso quizás é o único que me queda. Colabos, pois sempre hai algunha cousa que falaches con alguén de facer, de tal, e que ao final nunca se fixo, pero bueno, cousas que pasan. Eu non sei se vos, Hugo, Iván, tedes aí tamén hai algo clavado Eu creo aí. que un pouquiño iso, un pouquiño sair un pouquiño máis do que saímos, que ao final nos freamos aí co tema da pandemia. Logo tamén tocar para moitos concellos e moita peña que nos llama ahora, cando quedan 3 meses e non temos xa datas e tal, e ahora, ai, sí, mira, son da rúa, 14 de abril. E eu, no, mira, que ahora xa non temos datas. Entón, tamén parece que cando tal, ahora veñen as presas a moita peña que nunca nos fixo caso. Entón, un pouquiño tamén iso, que ao mellor ese apoio que tuvemos de certos concellos que ahora nos están chamando, ou de certas institucións, ou de certas movidas, ou de certos canales de televisión públicos gallegos que ahora se interesan en nós, pois tamén a espiña de que podía haber sido un pouquiño máis noutro momento, pero bueno, como sea, estuvo ben, a verdad que vivimos cousas que nunca nos imaginamos que podemos vivir, así que pa diante. Eu tamén diría pouco máis o mesmo, no? A mellor eso, sair a tocar en algúns sitios, algunha colabo home, sempre hai algunhas ideas que se me pasaron pola cabeza de poder facer para algúns temas ou tal, que, bueno, pois como sempre, hai cousas que sempre quedan aí no tinteiro que gustaríache facer e ao final non remataches de levalo a cabo, de propolo, por Tocar exemplo en Cuba. Eu sempre dixen que tiñamos que tocar en Cuba. <laughs> Entón, bueno, si volvemos será a primeira fecha. <laughs> Bueno, eu dicíalo máis, sí, tamén ou por incluso meter máis cousas en directo do turntables, incluso máis inda dentro do bolo e tal, que sempre o tuven en mente de miralo ao mellor de grupos americanos, dale algunhas historias. Este quere máis protagonismo. Home, por Xa que ven facer algo máis. É que se non entramos, claro, pa que non me entre o sono, joder. <laughs> Pero sí, ata aí. Sí. Bueno, pois máis nada, sabedes que quinta que o deixa que hai moi bo rollo entre eles. Bueno, agardamos por volvernos ver en Cuba, quizáis na volta de Son da Rúa. Mentres tanto, pois aquí en Tameiga Mos, Aboriño. Cho. Javier Micado na produción. Rebullón. Mais lume. Como vai? Va, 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 Yes. Dime qué pasa, dime qué pasa. Bye, que son da rúa están na casa. Galicia. Mundo tóxico aínda máis. Vexo ese monóxido saindo das centrais. O noso planeta costa abaixo vai. E como o sistema incompatible Contaminación tamén na televisión. Intoxican nosas mentes, minten sempre á poboación. Corrupción, dende o xuizo ata o Borbón. Falacia de democracia presos nunha votación. Pero sigue firme a miña psique, loitando sempre non nos van parar, así que repriman o que queiran. Estaremos cas meigas ardendo nas fogueiras, pero non podrán queimar a todos nós. E se ves algo inxusto, alza sempre a túa voz. Cada vez máis xente nova vota Vox, e grazas a estes medios por facerlle de altavoz. OTAN, organización criminal, guerras polo poder territorial, arrasando medio mundo en nome da paz mundial. Roubo mineral, gaño capital, mentras na tele se falan de que en Venezuela sigue todo mal. Esperanza ver, xente combativa loitando por ter un futuro que é posible. Somos combustible, semente de vencer. Combate, non imos deixar que nos maltraten. Da resignación pasamos a ataque. Se contra o fascismo non hai debate. Que non vencerán o combate. Porque esta vida é un eterno combate, perseguindo a luita que nos rescate. Sangue de revolta, corazón que late, e non o poden censurar. Non creo que haxa ceo nin inferno. Non creo na prensa, xa non creo no goberno. Non creo ter rei nin que nada sexa eterno. Creo no que vexo e vexo un mundo enfermo. Vexo desidia, pouco nos alivia. Manipulación cada día nos máis media. Presos cataláns, outros que se exilian. Golpe de estado foi o que deron en Bolivia. Falan de terrorismo sen saber que terrorismo son os prezos dun aluguer. O franquismo seica volta a renacer. Terrorismo nega violencia contra a muller. E pensan que nos vencerán, pero non saben da nosa forza. Imos por eles, irmán, por cada vida que se destroza. Cando todo falla, berra. Perdemos batallas, pero seguimos en el rap y reggae. Soa brutal, música necesidade vital, paz mental, que todo mellora. Bota frábolas e mal, felicidade non é material. Non quero luxo, todo normal. Un par de birras e tal, vou evadirme nese festival contigo. Non busques razón, non busques motivo. Só quero avanzar e sentirme vivo. Porque nos quixo deprimidos, sorrindo tamén ensinamos dentes o enemigo. Pom, coco, pom, pom. Outro tema de Son da Rúa, combativo e vacilón. E parece imposible, mais subimos o listón. E sempre pola esquerda como late o corazón materno, con poder interno. Se non nos coñeces xa tardas en vir a vernos. Con Manao gardando cartas no caderno, imos todas xuntas para loitar en o eterno combate. Non imos deixar de que nos maltraten. Da resignación pasamos a ataque. Se contra o fascismo non hai debate. Que non vencerán o combate. Porque esta vida é un eterno combate, perseguindo a luita que nos rescate. Sangue de revolta, corazón que late, que non o poden censurar. Pois nada, xentiña, continuamos. Agora vamos con unha das familias máis roqueiras do país. Familia Caamaño atópase presentando o seu novo disco. O mundo está derrotado. Imos ver que nos contaron no seu concerto na Sala Mardi Gras da Coruña. Chegaba onda ti, deixábasme pasar. Hola, que tal? Somos Familia Caamaño, estamos aquí para tocar hoxe na Mardi Gras, na Coruña. Quen somos, Lano? Somos o Grupo Camaño. O Grupo Camaño, non? Non? Familia Camaño, Familia Camaño. Somos Familia Camaño, confirmado, eh? Falta Antonio, eh? Oye, falta Antonio que marchou porque quedábase a dormir hoxe na de Mario e non sei que iban facer alí. Pois o último disco gravámolo en Madrid, nel Molar, que é unha pequena vila que está cerquiña de Madrid, con Carlos Hernández. E a verdade é que para nós foi un cambio, sinceramente, desde onde viñamos, que estábamos máis afeitos a facer cosas analóxicas, fomos alí e fixemos, pois, viñemos ao século XX, pasamos do XIX ao XX, e nada, para nós pois, significou un salto adiante, que era un canto tamén a composicións e a todo. E nada, estamos moi contentos polo resultado final e a xente parece que quedou moi contenta por como quedou, a resposta está sendo creo que inmellorable. Neste disco hai moitas cousas novas. Neste disco, sobre todo, eu creo que o que cambiou xa é como a propia idea xeral, non? Que parece que hai como unha idea vinculando todas as cancións, parece, non sei se é certo ou non, pero tamén cambiou a propia produción, a produción musical, como dicía o meu compañeiro Lano, non? Pasamos de analóxicos perdidos a xa aos máis modernos de Sigüeiro. Que máis cambiou? Bueno, cambiou eu creo que tamén un pouco a intención á hora de promocionalo, non? Démonos cuenta pois que había un, sabes, pois un invento que non estábamos tendo en conta agora que se chamaba internet, e dixemos, vamos utilizar ese invento. Entonces, bueno, pois fixemos varios videoclips, démoslle así algo de caña e tal, e a verdad que a reacción foi moi guai. Co novo vestuario, pois nada, é por seguir un pouco coa tradición sempre de eso, de ofrecer algo máis que solo sair a un escenario a tocar e nada máis. Eu creo que os traxes é algo moi importante para a familia Caamaño, forma parte do espectáculo e creo que ir ben vestidos e ben arregladiños nun concerto en directo pois sempre axuda tamén ao espectáculo visual. Traxes vellos, pois eu os meus pois tería que mirar, a verdade, porque <laughs> igual os ratos puideron fixer un traballo importante por aí. Pero no, que va, é broma, están aí guardadiños e eu creo que o proxecto que temos todos é facelo o Museo Camaño. O Museo do Traxe Camaño cando deixemos de tocar. Presentación do disco na Capitol, a verdade que foi moi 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 boa, sobre todo por dos aspectos un tanto a resposta da xente, porque enchimos, ou por lo menos estuvemos cerca de encher a Capitol, ahora mismo non teño os datos aquí, non os teño, non os teño, pero habrá, había moitísima xente, e tamén polas colaboracións que tivemos, que sinceramente non é fácil mobilizar a xente, xente de ese inxente <laughs> talento musical que alí veu. Quedaron bastante ben as colaboracións que fixemos, e a verdade é que foi unha festa como das poucas que fixemos, estamos moi moi contentos. A verdade é que nos superamos cada ano. A verdade é que nos demos conta que cando se sacan sinxelos, se non van acompañados pois de, bueno, eso, dun videoclip ou de un soporte audiovisual, poden quedar un pouco desapercibidos. Ben é certo que agora todo o mundo está estreando en sinxelos, sacan un lotazo deles, igual ás veces pois acaban facendo un LP ou non e tal. Nós unha vez que tiñamos gravado a historia decidimos tamén pois ilo quitando aos poucos e coidar ese aspecto. A colaboración con Xaime pois xurdiu basicamente porque el é un auténtico crack, non? Xa nos fixera un ou dous videoclips, agora mesmo non me acordo, pero quedaran moi ben, non? E bueno, aparte que compangueamos moi ben. Entonces, bueno, o primeiro que estreamos foi Xuntos, que fixo aí unha maravilla del audiovisual, que aínda lle preguntei o outro día, joder, tío, que como é que non ganamos o Mestre Mateo? Olvidouse de apuntalo. Sí. Bueno, despois quitamos Máquina Virtual, quitamos Samurai, quitamos o Mundo está derrotado. Son todos, pois, como diría eu, eso é cultura burguesa, alta cultura burguesa, eso é para ver fumando en pipa e con subtítulos. Hoxe tes traballo, Quedan moitas cousas por facer, pero un dos grandes fitos de Familia Caamaño eu creo que foi a versión que fixemos de Juan Pardo, do Xuntos, non? Sobre todo esa vida, esa segunda vida que colleu pois, co videoclip, o videoclip de Xaime Miranda, pois no que convertimos no himno da nosa República Socialista de Sigüeiro. Bueno, aproveito para dar as grazas especialmente a Perico Balado e sobre todo á Unión Soviética de Sigüeiro, a Unión Soviética Futsal de Sigüeiro. Efectivamente, cobrou unha segunda vida, non, con ese vídeo, e despois aínda cobrou unha terceira cando fomos ao Luar a tocar con Pili Pampín esta canción, que foi unha auténtica fantasía, e quedamos todos deslumbrados ca profesionalidade de Pili. Pero aínda así, eu creo que aínda nos quedan cousas por facer, home. Eu creo que aínda podemos, non sei, facer moitos discos bonitos, ou se non collemos e tiramos de versións e pa diante. Pois mira, vamos vos pasar aquí, que aparte temos aquí no móvil aquí unha serie de que estoy de flipar, eh? Espera un momento, mira. O sábado 25 de febreiro imos a tocar xunto con Cea Mais, un grupo buenísimo de Euskadi. Imos tocar na Pousada das Ánimas en Boiro, que tamén son unha xente estupenda. Despois xa en marzo, como vedes van semana sí, semana non, para recuperar. En marzo, o sábado 11 de marzo, tocamos na Fábrica de Chocolate en Vigo, que tamén son xente moi guai e que vai estar moi ben. E despois, atención, o sábado 25 de marzo imos tocar en Bruselas, nun festival que se chama Emigrastón, e que, bueno, veñen un lote de bandas aí que son todos amigos que, bueno, seguro que non se abre unha cerveza ese día. Bueno, despois así xa en abril, pois mira, que temos por aquí? Mira, máis pa diante, imos ir a tocar a Euskadi, á Sala Jimmy Jazz, tamén con estes colegas de Cea Mais. Imos ir tocar a Girona, a un festival que se chama Playa d'Aro, que ese está moi ben, ese é de rockeros, pero está moi ben tamén. Que máis temos? Temos máis cousas, eh? Joder, temos un lotazo de cousas. Non lles digo todas. Bueno, eso tal. Despois estamos en Wembley, Wimbledon, en Royal Albert Hall, en Tordoia, estamos nun lotazo de sitios. Teus curmáns non saben nada, non teñen razón, porque o teu pai e a túa nai non teñen razón. Foi amor, meses, meses eu sei que era amor. No instituto apréndese ben, de fumar co fascismo e do que non oe ninguén. E nas aulas, esas aulas que deu don Ramón, que atendías ás veces ou non, nesas aulas caladas sentías bruar o león, que tanto avanzou que no 82 nos trouxo a luz. E como empezou, que dis que firmou, será como un pai pra todos nós. Porque os teus curmáns non saben nada, non teñen razón, non a teñen. Porque o teu pai e a túa nai non teñen razón. Inda rin o día que Fraga afinou, hoxe sei que iso non está ben. Pero cantei e bailei un montón. Ding dong, o león, ding dong morreu. Ding dong, morreu león, o león morreu. Todas! Ding dong, morreu león, o león, ding dong morreu. Ding dong, morreu león, o león morreu. máis fuerte! Ding dong, morreu león, o león, ding dong morreu. Ding dong, morreu león, o león morreu. Última! Ding dong, morreu león, o león, ding dong morreu. Ding dong, morreu león, o león morreu. E para rematar, vamos deixarvos con un petisquiño da banda The Escarnivals, que veñen de presentar o seu novo disco, Latexos. Este tamén é o nome do videoclip que ides ver a continuación. Nel colabora García Ansí. Disfrutádeo. Medran os novos camiños da cultura que non se manipula, pois é libre como a escuma do Atlántico. Escarnivals e García MC, somos pura vida, e si non nos crees, escoita, escoita. Como é? Que as ondas do son nos leven. Somos os fillos da rúa ata que o día comece. Hoxe vos seremos unha que a irmandade nos embriague e nos brinde súa esencia, pois non haberá conxuro que cure esta noite meiga. E ata quedar sen alento non nos poderán parar. Conexión en irmandade e a nosa identidade. Que repique na memoria esa canción que fai lembrar que non nos han calar. Somos o Latexo que arranca esta vida, fundidos nun berro. Somos voz unida. Entre sol, chuva e tormenta fluí a conexión eterna. Medran os novos camiños dende Tui ata Fisterra. Que non rompan as barreiras o que a música nos brinda. Dende o canto guerrilleiro, o gaiteiro que requinta. E ata quedar sen alento non nos poderán parar. Conexión en irmandade e a nosa identidade. Que repique na memoria esa canción que fai lembrar que non nos han. estampida. Se facemos festa, ven a policía. Rebeldía con alegría, cando se xuntan Escarnivals e García. Escoita o que che digo, non somos mercancía. Somos arte festa, por iso se protesta. Temos dignidade, seguimos sendo humanos, por moito que diga o Foro Económico de Davos. Aquí estamos.